Oliñas veñen e van como berro, e vaya chorro de voz. Moi bons días, familia, que? Vaya canción galega que nos marcamos hoxe, Mítica non, o seguinte, igual que a receita. Para aí, receita que ademais, ainda non vos quero dicir absolutamente nada, pero unha receita que ten, bueno, a todo mundo lle gusta, o primeiro, que é super típica, din que é española, pero é galega, xa verás, porque ven pa aquí. Tortilla. Agora sí, ovos galegos, dos nosos. Pataca, a mellor do mundo, a nosa tamén. E, polo tanto, cando xuntas ovos e pataca, aparece a tortilla. Tortilla con miles de premios nacionais que vas a calquera parte do mundo e di a tortilla deste sitio. A tortilla de Betanzos, a tortilla de todas partes bonitas e tal. Pero hoxe, ademais, non é unha tortilla calquera. Estamos facendo tortilla no Tache Vos, sí, pero croquetas de tortilla. Ollo. Que tal, familia? Moi bons días. Está xa esbourando na cabeza. Para. O rapaz acaba de decir, o cociñeiro acaba de decir croquetas de tortilla. Sí. É con queixo do país. Vale. Para que non empecemos... É con cebola. Vale, xa estamos. Xa non hai moito máis ingredientes, Imos facer croquetas. Mirad o que teño aquí, por favor. Mirad o que teño por aquí. Un pouco de pan relado cun chisquiño de panco. Todo xunto aí, para que se colle un pouco de panco, pois que quede ese toque crocante. Pero o que me interesa é que teña un empanizado. Temos un pouco de ceboliño, porque imos facer tamén, con estas cosas que temos por aquí, un pequeno acompañamento. Xa veremos por do que, non quero falar máis. Teño por aquí tamén queixo do país, queixo do noso, ben feito deste con leite cru, espectacular. Temos un allo, mirad, como que allo, xa veremos para qué. Temos cebola, non quero que nos poñamos a discutir hoxe. Tortilla cou sin cebola, como che dé a gana, pero a mí a cebola encántame na tortilla. Ovos, evidentemente, dos vos, e unha boa pataca para facer o que vos dixen, que vos esboura a cabeza. Iván, que? Croquetas de tortilla. Croquetas de tortilla, Que Lidia. vai ser o seguinte? Lasaña de croquetas. Tamén me vale. Pizza de tortilla. Lasaña de fabada. Un día de esterfajo, acabo de chegarme aquí de fabada. Empanadillas de croquetas. Fabada tamén me vale. Isto é parecido. Moi bons días, Lidia, por certo. Que flipas ou non? Pero a ver, isto que é unha receita de aproveitamento para aproveitar tortilla ou fas a tortilla para facer as croquetas? Oi, esa me gusta ben, Espera. É que sabes por que non sabe? Porque fría, tamén sabe ben. Se está ben feita. Agora empezaremos a falar, que che vou preguntar, hoxe non te vas librar, porque, espera, se estiveras ti, tío, que estás aí, xille, tía, que estás aí tamén, ibache facer un interrogatorio que flipas, pero como teño a Lidia, tócache a ti. Como che gusta a tortilla? Con cebola. Amigo, bichis, cada día máis compenetrados. Con cebola, escoita, se está ben feita non leva cebola, tamén a comemos, ou que? Home, sí, claro. É con chourizo, é con grelos, é con queixo, é con pemento, que lleva, hai ata nomes, paisana, se leva non sei que, ata... Co que che dé a gana, con sobrasada. Vale. Con sobrasada e mel probei neu e flipei. Mel? Porque o final, sí, a sobrasada e o mel ten ese punto de ser un sobrasada bastante guapo, pero, escoita, ovos e patacas. Eu levo tempo pensando, vou coller xa a nosa tixola, neste caso tarteira, porque vou fritir aquí e non vou precisar unha tixola para darlle a volta, que isto... Ahora falamos dos trucos que eu teño para facer unha tortilla, pero... Isto é a etapa fundamental de calquer tipo que lle guste comer. Porque a min isto de comer un bolliño co café, o café con tortilla, home, eso... Pero, en serio, na Coruña, por exemplo, hai a tal que eu frecuentaba sitios onde había a ruta da tortilla. A ruta da tortilla. Sí. Hai que ir aquí a comer que un pouco máis tal. Aquí vai con cebola, aquí fana con non sei que, aquí e tal. Pero sempre a min, mullidiña. Ti es de seca? A primeira pregunta, esta é que importante, dame igual a cebola, amigos. Pero seca... Seca. Non me gusta o ovo líquido. Vou chorar hoxe. Espera un segundo, vou coller un pouco... Será raro que coincidiramos tanto. Bueno, sí, estaba eu pensando, vai facer un pleno, entón vou estar tan contento hoxe. Mira, lume para aquí.
O primeiro que imos facer é coller un pouco de aceite. Empezamos aquí xa con estas dos historias, pero eu, neste caso, sí que nos volvemos a complementar. Aceite de oliva, vale? Eso sí. Suave. Non hai nin historia da xente, por que dar? Sí, pois ti fai. Hai moita xente que non lle gusta porque lle dá o sabor, que a mí o sabor que lle dá é o que me gusta, xustamente. Ti non afagas, vale? Ti non afagas. É perfecto, mira, perfecto. Este biberón é a medida exacta, que esta é outra cousa que vos quero falar un pouco do aceite, vale? Canto aceite lle vou meter? Non te pases. Por qué? Porque eu teño un truquiño para pochar a pataca. Porque en realidad, aquí o máis importante é buscar unha cremosidade. Mais que non calle ese ovo, que moitas veces a mí non me gusta esa tortilla que abres, que tamén está de moda, e que de repente espalla todo o ovo. Non me gusta, Gústame a que é melosa, pero non seca demais, vale? Polo tanto, o primeiro, vamos a coller isto. A xente está que di que non lle gusta a cebola, pero se non sabes nin ca leva, se o far ben, xa verás os trucos que teño eu para que isto saia como ten que sair. Pero que che dicía? Tapas icónicas, ensaladilla, non? Dime outra por aí que che veña aquí a ti a cabeza. Ostras, tapas. Sí, tapas, en plan, unha croqueta. A empanada. A empanada. Que máis? Outra, vouche meter aí outra. Tapas cociñadas. Sí. Un mexillón tigre, mítico. Cando vas por aí e te vou comer de tapas. Que podes encontrar? Xa é unha boa tapa. Bueno, depende do sitio. Sí, home, hai sitios e sitios, pero agora hai tapas moi sofisticadas en moitas partes, Claro, pero digo... Pero típicas, callos. Mira, estaba pensando nos callos, vale. justamente na típicas, fabada. callos, o que che dixe, tortilla, ensaladilla, seguramente estará xente dicindo, meta, unhas banderillas, depende de onde estés, no norte hai moita banderilla, pero despois, bueno, eu creo que unha lingua en salsa hai moitos sitios que empezan a facer, en plan, como facer, hai tapas que son como dicir, isto ten que estar, sí ou sí. Bueno, pois a tortilla, algunha pode fallar, pero a tortilla e a croqueta eu creo que sempre están. Entón eu pensei, para un segundo, tortillas, sempre hai tortilla. Croqueta, que non coñece unha croquetiña e tal. E se facemos unha croqueta de tortilla e reventamos? Isto eu fago un garito agora, poño a receita esta a funcionar e fórrome. E non o quero facer porque xa me sobra pasta. Non porque me sobra pasta, vou che dicir a verdad, porque estou moi a gusto aquí. É igual se teño o garito cheo de xente. Non quero dar ideas de patentar ideas a xente. Cuidado aí aquí a acabar de falar, ben. Se en algún sitio, a partir de agora, que ti non biches na vida unha croqueta de tortilla, ves unha croqueta... O seu nome. É miña. A croqueta Iván, ¿no? Según saia deste programa, vou registrar a receita. Home logo! É que ti vas flipar agora mesmo. Depois, hai unha cousa. O queixo queda increíblemente ben, a min encántame, pero... O queixo non é preciso. Hai xente que podría pregar outro queixo tamén. Eu, neste caso, quería tirar pa nosa terra. Gústame, ademais, este queixo moitísimo. Un queixo que para tomar con ese membrillo espectacular sempre está ben. Pero, como vos digo, para min é importante, vale, que a tortilla teña un ABC. E ese ABC de primeiras é que eu a cebola empezo facendo a primeiro, vale? Despois va a pataca. Porque quero buscarlle ese toque pochado, claro, que se desfaga. Estaba pensando, claro, porque eu fago así, cando comentaches eso de facela primeiro, sí. Claro, lembrei que hai xente que a fai a vez ca pataca, non? Sí, eu primeiro, é un pouco, directamente, sí. Hai xente que o mete toda a vez, sí. Hai xente, por exemplo, é moita tal, hai xente que eu fago moi pequeniña, nunha xuliana, hai xente que a fai en brunoise, nese corte un pouco máis de outra maneira. Eu vou vos dicir unha cousa, aquí non hai consenso, eu creo que é unhas das recetas, ademais, que antes falaba cunha compañeira aquí e dicía, a miña nai non se lle dá moi ben, isto é a miña experiencia, vale? Non se lle dá increíblemente ben, non pasa nada, cociña moi ben miña nai, pero xustamente a tortilla a mí non é a que máis me gusta. Non pasa nada, dicía, que raro que non che guste a tortilla de mamá, non? Que é como a típico, porque os espaguetes, por exemplo, pois seguramente hai xente que fai mellores espaguetes que a miña nai, pero os mellores para min son os da miña nai. Pero a cebola, voulle baixar un poquinho de lume, o que a cebola que a tortilla pasa que non é o que máis me encanta a mí da miña nai. Pero, facendo nese pique un día, en plan, pois eu fago mellor a tortilla que a ti e tal, empecé a picarme de verdad e a facer a miña propia tortilla. Entonces eu sempre empezo ca cebola primeiro. E isto, como vos digo sempre, non digo nin de coña que a miña tortilla sexa mellor, vale? Porque xa habrá algún, eu fago a mellor... E hai que máis, te gusta a ti. Exactamente, porque a tortilla, non, probo tortillas por aí que me gustan un montón, pero
creo que a tortilla tamén é eso que podes comer un día un pouco con un ingrediente diferente, cambiarlle algo os toques, Pero que sexa hai unha tal. cousa curiosa que me parece super curiosa das tortillas, é que cada quen fai a súa tortilla, Sí. moi característica, e ti cambias de casa, por exemplo, ti Iván, e vas Sí. á miña casa, e fas unha tortilla, Sí. esa eche exactamente igual a túa tortilla, ainda cambiando pois de tixola, cambiando de lume, cambiando de aceite. Igual, Pero sabe moi ollo. semellante, Sí, que é sí. moi diferente da que faría outra persoa, non? A min pásame que despois está, aquí é importantísimo que falamos fai un momento, a calidade dos ovos. Vale? Hombre, aquí non quero dicir, non quero meterme onde non me debo, nin tal. É que si, se non tes acceso a ovos da casa e tal, hombre, hai ovos de boa calidad que tamén se poden comprar no mercado, hai ovos tal. Eu non me vou a poñer, nin vou a falar de absolutamente nada, pero ovos de calidad, ovo galego, ovo que anda por aí, pía, pum, pum, pum. É que moitísima xente. Comendo vermes, comendo historias, ese Moitísima ovo. xente ten tanto cebola como ovos e patacas da casa, todo xunto. É que é iso que che quería dicir. Moitísima, é dicir, fas unha comida... Claro, ti é típica ter cebolas da casa na 100% casa. cousas da casa, menos o Ben, aceite. Vale. Porque patacas, se non é a túa familia, é o veciño. Sí, sí. Ou o amigo, vale. A máis pataca daqui e tal. E se non digo a verdade, se non hai moitas veces que tes a tienda do lado de confianza que ten pataca da nosa, vale? E aínda que teñamos que mercar en un prato moi económico. É quilicua, exactamente. Para dar de comer a moita xente un plato moi A económico. moita xente e a todo o mundo tal, porque dar a moita xente así, moi igual, pero faz unhas gachas de millo e tal, e non me gustan nada, pero unha tortilla, non sei a que non te gusta a tortilla. Mira, non coñezo a ninguén, incluso teño un colega, Richie, chamámoslle, vale? Non sei que lle pasara de xoven cos ovos, ok? Algo que lle sentou malún ou non sei que tal. E de repente o ovo non lle entra. Un ovo frito que casi non coñecía ninguén. A primeira vez que vin unha persoa que dixo que o ovo frito non lle gustaba era Ricardo, vale? Para xente que non coñece tal, porque dirá outro, chamalle ti Richie, pero tal. Ricardo, dame igual. Pero ata a tortilla agora, se non está moi solta e tal, pero que está ainda melosa, non callada de todo, gustalle, e digo, ai amigo, é que non é o mesmo. Pois eso é onde vamos a xogarnos. Mirade, o primeiro, nada de sal, vale? Ti empregas sal para facer a elaboración... Despois. Eu despois, claro. Nada de sal, mentras fritimos. Ben, agora, vou subir lume, ok? E vou a empezar a pelar as patacas. Se queres, vouche dar un pelador e podes pelaras comigo. Perfecto, sabes que vale, me gusta. sí, como sei que tal... Vai. Hai pelo mellor co coitelo, Pero tes coitelo? Pelador... Pero non sei. toma meu, non teño. Teño. Ah, vale, bueno. Sí, Pues bueno, preparada, entonces- ti que pensas. Vale, vamos a deixar aquí as pelas, se queres, isto por aquí ou por aquí, e vamos pelando. Vale, a pataca. Unha das cousas, bueno, que eu vou coller un cunquiño para min, non pasa nada. Unha das cousas que me parece que tamén temos que andar un pouco xogando con ela, non? En plan, que pataca empregamos? Bueno, pois aquí empeza a xente a falar da agria, unha pataca amarela, unha pataca nova, como neste caso, en plan que eu creo que frite moi ben e que queda moi ben, pero tamén a Kennebec Valería, vale? Non me vou a meter moito tal. Realmente se echo unha pataca galega de boa calidade, acordadevos que vai ser unha maravilla, vale? Esta que está un toco toquezada e xa está. Justamente Dime. estabas a falar da experiencia esta que tivo teu amigo Richie. Sí. Tivo unha experiencia negativa e fixo que pois non comera ovos ou deixara de comer ovos. E justamente quería falarche como as croquetas e a tortilla son dous alimentos como moi apreciados na nosa cultura. É que calquer rapaz lle gusta. Que é o que condiciona as nosas preferencias alimentarias? Pois mira, é Unha complexo o pregunta tema, máis profunda, claro. Sí, é que é unha profunda, Vale. Me ves. Depende de condicionantes tanto xenéticos como sociais, como económicos, como psicolóxicos. Por Vale. exemplo, dentro dos factores xenéticos, Sí. non sei se sabes que o que come a túa nai cando está embarazada de ti Sí. condiciona a túa aceptación de sabores despois, porque o líquido amniótico cambia en función do que come a nai. Ui, o sea, eso sí que non sabía. Porque ollo. crese que, igual que o leite materno tamén cambia de sabor, Sí. crese que son estrategias de adaptación, porque ao final ti vas a comer o que come a túa nai. Vale, sí, tes Por toda iso que razón, sí. xa te vas adaptando dende ben cedo. Despois tamén hai xenes que poden facer que teñamos aversión, por exemplo, por sabores amargos, vale? Hai unha parte xenética nas nosas Vale. preferencias alimentarias. Sí. Pero despois tamén hai factores psicolóxicos, pois, por exemplo, un plato pódeme lembrar a un plato da infancia, non? Esa tortilla que me facía a miña nai. Pero de infancia, pero
E do vientre, que eu estou flipando co do vientre, non? Sí, En plan, eso xa é xenético. do líquido amniótico, por exemplo, Sí, o coandro. o leite materno. Pode ser que miña nai non lle gustase o coandro. No. Entón, comer a coandro a revecera, eu estaba aí no medio xa metendo patadas como bon karateca que fun, é dicir, coandro fora. Podría ser, Non creo, pero a Podría versión ser. o coandro sí que ten unha base, ¿no? Sí, sí, A xenética, base unha historia, xa xenética. faláramos unha vez, Que sí. o falamos, por exemplo, Sí. outro exemplo, ¿no? Vale. Pero psicolóxicos, por exemplo, de que ese prato pode me lembrar unha persoa que xa non está, ¿no? E que compartía pois ese prato con esa persoa, me lembra a esa persoa, por exemplo, ou cando temos ansiedade ou estrés, podemos elexir certos pratos que eran premios para nós cando éramos cativos. Eso, encántame dos premios. Vale, sí, tes toda a razón. Ao final é un aspecto emocional, estamos a falar un pouco diso, non? Isto agora nos psicolóxicos e Claro, emocionais, claro. non? Que lembrábamos que estaba asociado a unha celebración ou algo, unha experiencia positiva, e o contrario a experiencias negativas, que é o que ti dis, non? Tive unha experiencia negativa cun alimento, e despois, ainda que non, unha intoxicación alimentaria... Era pequeno, díxome, en plan, que non recorda el estar malo, que a súa nai foi a que lle dixo que estivera malo por culpa dun ovo. Claro. Vale, imagínate, porque estou falando en serio isto, porque isto é real totalmente. De feito, nós neste programa, a veces un día destos vai nos dicir a miña madriña, o meu colega Richie, a túa colega vai dicir, por que falades de nós? Que vos pasa? Eu non falo de xente, a mí non me metas. Eu non poño apelidos, que igual non eres ti, Richie, eu teño máis amigos, Richie, é flipao. Viña, eso é unha cousa que tal, apareceme tal, unha cousa que quero comentar. Como corta la pataca ti? Eu corto como panadeira, así finiña. Vale. Mítica de que eu no seu momento, o que pasa é que despois cando empezas a facer moitas tortillas, se teño que estar facendo tal, eu facía de esta historia, mira. Voulle mandar un pouco aquí e desver como tal. Eu facía unha cousa tal que así, antes, cando eu comecei. E agora empecé a cambiar o tema e dixen, bueno, así tamén valería. Mirade, eu facía unha cousa tal que así. Iba tal, e facía como moi irregular a pataca, vale? Iba metendo unhas lasquiñas dende a pataca perfectamente xa aposta, é dicir, non a cortaba como agora. Pero cando tens que facer moita tortilla, igual te quedas ca boneca un pouco estrano, co dedo un pouco daquela maneira. Entonces deixei de facer esta forma de pelar pataca, que vale perfectamente, para coller e empezar a facela así. Toda regularciña, vale? E que vaya moitísimo máis rápido. Eu, claro, así acabo de contado. Podo estar falando contigo facer 56 tortillas. De outra maneira, facía, e o resultado final, ca técnica que vos vou amosar, é exactamente a mesma, xa verades. Entón, que esta parece ben, é un pouco máis regular, pero hai moita xente que lle empeza a dar as pijotadas. Isto quero dicilo tamén, as pijotadas de que unha ten que ser dunha maneira, outra doutra, para que se cozan diferente. Eu, co truco que vos vou a dar a hora do lume, mira como empeza a coller xa a cebola, ese toque medio marronciño. Aquí empeza a querer xa pataca. Así que imos bulir. Vale, a ver, sígueme dicindo, que me estabas contando Mira, entón? falábamos de factores xenéticos, Sí. falábamos de factores psicolóxicos ou emocionais. Sí. Tamén hai factores socioculturais. Pois, por exemplo, ti seguramente non se che ven a cabeza de vou comer ollos de peixe. Bueno, que pode ser un manxar eu probo noutra de todo, cultura, vale? ¿no? Ou Sí. vou a facer un guiso de culebra, sabes? Vale, colebra. Non dou ideas, pero bueno. Bueno, un día destes cae un guiso de colebra, despois dime o de verme, o de miñoca, que meu pai pescaba tretas con miñoca, eu teño cariño a esas cousas, que me andaba a pillar Os as vermes cómense, ahora, xa hai especies de vermes que se venden. Veña, pois para dalle comer. aí. Entón? Claro, a influencia cultural, ¿no? Da nosa cultura. Despois tamén, dentro destas experiencias, está o que se fai na nosa casa. Sempre Sí. falamos que cada quen considera normal o que se facía na súa casa. Certo, eso é máis exactamente. Pero hai xente que ve... Desde cando faz eso? Na miña casa fíxose sempre, Claro, non? por exemplo, eu na miña casa nunca se cortou a pataca así. Claro. Por eso, Na miña para tampouco, min, pero que decir que por eso para min a tortilla de pataca é máis panadeira, porque na miña casa sempre se fixo Pero panadeira en plan grande, sí, o sea, Grande, tocha. grande. Vale, sí, que eu sei que tamén o teño fina visto. pero grande, Vale, ¿sabes? sí. Por exemplo, ¿no? Factores culturais. Despois, factores ambientais. Por exemplo, a publicidade, ¿no? Moita xente dirá, non, a min a publicidade non condiciona o que como, o que non come. Pensas. Pensas ti, porque se pensas, por exemplo, no almorzo infantil máis habitual, seguramente penses en cacao doce para botar no leite e galletas. Tal cual. Todos de repente temos as mesmas preferencias alimentarias. Ti vai ti a Xapón e dilles de almorzar cacao doce con galletas, dirán eso. Cacao, pero eso que almorzo é eso? Sí, pero non hai que non faz aí a Japón, non? Pero sí, tes toda a razón. Luma cachón agora, entonces seguimos aí.
Despois tamén a disponibilidade e accesibilidade. Por exemplo, nos aquí no Tachebo comemos moi ben porque comemos esta comida que é o que temos disponible e accesible. É moito máis probable que comamos esta comida que calquera outra elección. Sí, tes toda a Se non razón. tiveramos isto, temos a máquina expendedora do traballo. Vale. Pois é moito máis probable que comamos ese tipo de alimentos porque é o que temos máis disponible, máis accesible. Neso, tes toda a razón, de feito, eu vou facer agora aquí un chamamento xa, por o que acabas de dicir, encántame que di estas cousas. Por favor, no traballo, eu teño tempo libre, Lidia tamén. Facede máquinas e collede receitas as nosas, chámasme, eu fago potaxes, unhas croquetas de tortilla. Non pasa nada, e colles número 14 e caen as croquetas de tortilla do Tachebo. Eso sí que volaría. Dios mío, querido, máquinas expendedoras, sí. Tachebo, aí tedos. En vez de comer esa historia rara. Mirade a que estou facendo aquí, ven un segundo. Dixen antes, cousas que estamos afiando un pouco, pero que para mí son importantes. Que colla ese tostadiño a cebola. A cebola agora vai empezar a confitar. Por qué? Porque vou facer unha cousa ben bonita. O primeiro é botarlle lume a cachón. Creo que empape todo. Mirad o aceite, que pensades que igual algún que non era moito é máis que suficiente. A pataca, isto sabe este mellor que non, pero ten auga, non? Sí, bastante. Vale. E vai deixando un pouco de agua tamén, entonces vai facer que isto vaya para arriba. Ainda que a auga despois se evapore. E eu, que algún da casa vai dicir, estás flipado, que estás a facer, agora onde vas? Eu xa vos dixen, nada de sal, nin nada, ninguna historia. Cando teño a pataca neste punto, que ainda está, vou facer a seguinte historia. Mirad, vou coller unha tapa, non te veñas arriba, non pasa nada. Vou coller unha tapa, e con esta tapa vou a empregar. Para que? Para tapar isto. E que se faga unha pochada da pataca e da cebola. A cebola, que parece que está ese puntiño tal, vais a volver a abrandar esas cosas crocantes que nos puxo. E a última hora de todo, cando xa vexa que está a medio tal, dentro de 10 minutos, 15 minutos, vou a meter outra vez lume tal para que ese aire, para que ese auga váyase toda para fora dese aceite e que colla algunha punta crocante para meterlle o ovo. Así que, polo de agora, temos que esperar un anaquiño e despois seguimos falando. Vou coller os ovos a última hora de todo, abrilos, porque o ovo, agora, aberto, mentras esperamos 20 minutos, non gaña, vale, o aire libre, ni tampouco gaña que este moi frío, polo tanto, sempre fora da neveira. Outro truco é salámolo xusto no momento que botemos a pataca. Así que, chisquili-chasqui de nada, temos isto a piques de acabar, 15 minutos, e volvemos de seguido. Xa verás, croquetas de tortilla. Ui, Dios mío, querido, Dios mío. Aquí chega outra, outra das nosas. Temos a pataca casi feita. E agora empezaremos a dicir, non, ten que levar unhas xemas en clara e tal. Bueno, fai como queiras, a xema é verdad, que é máis cremosa, ten menos auga e tal, máis grasenta. Por aquí imos facer desta maneira. E vou facer unha cousa. Eu vou a ver como apañamos con eses ovos, porque non quero tampouco que quede moi líquida, quero que despois vaya a neveira, que haya de queixo e tal. Co que vou facer é lavar as maus, e se preciso un pouco máis de ovo, métollo, vale, sen problema ningún despois. Bato e métollo para a mezcla que teño da pataca. Pero a pataca apagua, chega o momento do sal directo aquí, mirade, pa un ovo, pa outro ovo. Eu fago así para un pouco para meter, estos son manías miñas, Para calcular o sal. Teima, sí. E despois digo, un pouquichiño para a pataca tamén. Veña, aí suficiente. Vou metendo tal, despois probo. Eu probo a masa así tal cual está. Probas que é crúa? Crúa. Sí. Eu agora cando me metes xa verás por qué. Meto esta primeira lavazada de ovos, vale? Eso é, mirade. Creo que vai levar outro, pero xa o miraremos. Que collerei do outro cunco. Xa lle vou meter directamente. Outro, home, non, rapidamente. Xa o sei, xa o mirei. Mire, xa vi un volumen e dixen, como? Xa sei que hai outro ovo aí, perfecto. E agora, con eso apagadiño, creo que vexades como é o punto da pataca que vos dicía eu, vale? E polo tanto, acordadevos. Despois isto probarei no de sal. Pero isto empeza aquí a maxia. Mirade, teño a pataca nese punto perfecto, no que, deixame un segundo, meter eso aí, despois meto, no que chegou a ter ese punto xa como pochado, vale, que levantamos e tal, e vai directamente aquí, así. Por que fago isto? Ou por que pensades que isto e tal? Isto non é, la fago porque sí. Este é o momento máis importante da tortilla, porque como a pataca ten calor, vale, que vai facer a pataca esta, que estou escurrindo un pouco, pero que vai algo de aceite e tampouco pasa nada, por eso empregamos aceite do bo. Porque este é o momento no que esa temperatura vai facer que calle o ovo e que fagamos unha crema. Entón, isto non é
Ala, meto a pataca para un lado, do outro lado vai para outro, despois vai para outro lado, despois meta o ovo, nin se cho corra. Mirade que algún me dicía que se vai a queimar. Eso é tostado, acaramelado, perfecto. E seguimos metendo aí. Por lo tanto, agora apaño estas 4 patacas que me quedan, cólleme o queixo e corto aí un bilisco, xa verás que cousa sinxela. Metemos aí esta pouca pataca que me queda, perfecto, veña, eso é. Isto por aquí, ese aceite despois coase e vamos para diante. Mira, eso é, mira. A mí, non te preocupes, eu vou coller así. E mirad o que temos, con esta mesma historia aquí. Vou facer algo, porque aquí como manchamos un chisquiño, non danos un pouco igual, pero un limpo de contado. Vale, rapidamente, mirade. Isto teño unha mao, vale, e fago isto. Esa pataca que se empeza a mover e machacar un pouco nese ovo. A tortilla está prácticamente feita. Agora falta o noso. Mira como mancha isto. Por favor. Este calorciño é que é manteiga, de verdade. Non vou botar moito, Como 4 ou 5 boliñas máis destas, mira. Mancho máis un pouco. Remexe aí ti xa. Remexe. Non te pases machacando a pataca, pero remexe, xa verás. E agora, o que estamos a facer aí, vale, que ainda fumega, que estou vendo desde aquí como sai o fume. Por qué? Porque a pataca ten esa temperatura, sí ou qué? Polo tanto, nós... Eso é, perfecto. Moitas gracias, eres unha máquina. Eres unha auténtica máquina. Mira, agora, algún dirá, pero espera, o queixo, que este queixo, esta forma de queixo, vaise totalmente a fundir, non? Cando volva a coller frío, que lle vai pasar? Vai quedar outra vez duro, vai trabar. E vai nos axudar un pouco a que esta masa se traballe un pouco mellor. Entón, vendo isto prácticamente así, o que fago, vale? Teño que ter unha bandexa por aí. O que fago é metela na bandexa. Deixademe un pouco máis. E nesa bandexa teño que deixar que arrefríe un anaco, vale? Un anaco, escoita, moito mellor dun día para outro, pero polo menos 6 horiñas. Así que vos, deixame aquí unha bandexa, senón está aquí, Non, ti non te preocupes. E o que facemos é metela aquí, tapala cun film transparente e pa neveira. Así que chisquilichasqui, e dentro dun pouco de repouso temos isto listo, veña. E agora que? Como calquer fritura. Imos facendo destas boliñas, mirade como queda. Eu creo que hai que cambiarlle o nome á receita, Que queres? Albóndega de croqueta de tortilla. Que che parecen albóndegas? É que claro, é que ti estás afeitas croquetas, que eu son moi moderno. Eu son un modernísimo que non vexas. E ademais, gústame esta textura de pan relado con un pouco de panko. Pareceme unha auténtica cousa espectacular. Vou nas quitando, podría ser con araña, pero como quero tratalas ben, porque isto xa é unha receita patentada, estades todos flipando. Flipando por cores, mirade. Eso é tan sinxelo como ter o aceite no seu punto, ir facendo das nosas, e mirade como está a cousa, vale? Iba facendo tal porque non me quero manchar, pero teño un truco para que colla un pouco de panko, que tirar así, tac, contra a historia, mirade, E aquí, o que facemos é ben boleadiñas, sempre con un chisquiño de aceite nas maus, vale? E cando vamos a bolear, e metemos por aí que empecen a fritir. Mentras acabamos esta última tandada de croquetas de tortilla, imos facer rapidamente un alioli para acompañar isto. E sabedes como facemos nosos aliolis, non? Como as maionesas, como esas historias. Rápido e bulindo. Que leva? Un allo. Quítame a pel dese allo, por favor. Viña, un allo, un pouco de aceite, algo de vinagre e un ovo. Xa estaba entre ovos a cousa, por qué? Porque vai quedar chulísimo todo isto aquí feito. Espera un segundo. Eso aquí. Epa, que che me vas. Este vale perfectamente. Mira, teño unha potencia. Teño unha potencia que alucinamos. Vale, damos unha voltiña a esas croquetiñas que se vayan facendo. Mirade que quedan super agradecidas. Eu fixen as redondas, poderíamos facer de outra maneira, porque eso é verdad. Vale? Ese allo enteiro, porque nos gusta a nós o allo moito, limpamos ese ovo que me quedou aí, eso é fora, non nos preocupamos. É un chisco, neste caso, de vinagre, podía ser limón, xa sabemos sempre, e un pouco de aceite, así que xa sabemos como vai a historia, o que? Acabamos de sacar esas croquetiñas. Aí metemos un chisco de aceite, que xa vos calculei moitas veces que para un ovo son 200 mililitros, máis ou menos, pero que vou un pouco a ollo porque teño collido a retranca do meu recipiente, pero se fais outro día tal, podémoslo medir. Isto, tede cuidado, porque as frituras están moi ben fritidas, pero que non se nos queime, que senón, pa capá, un chisco de sal, por favor, nada máis. E isto a David sí que lle gusta, ese allo, xunto con esa historia. Chisquilichasqui! Estamos aí. Hoxe cociñamos croquetas de tortilla.
Comezamos cortando as cebolas en xuliana para fritir nunha tarteira e de seguido engadir as patacas cortadas, cociñando o conxunto ata que este ben acaramelado. Tras ese tempo, mesturamos as patacas cos ovos previamente batidos cun chisco de sal e o queixo do país en anacos, estendendo nunha fonte e tapando a pel para refriar a neveira polo menos 6 horas. Chega o momento de facer a forma das nosas croquetas para rebozar con pan relado e panko, fritindo en ben de aceite, ao mesmo tempo que facemos un alioli cun ovo, un dente de allo, sal, un chisco de vinagre e aceite, para emulsionar ata conseguir a textura desexada. E se non che esbouro a cabeza, chama a familia, que comeza a papatoria. Non confiabas? Non moito. Non confiabas, e ti tampouco, non mintas, non confiabas. E mira, como vos pechei a boquiña a todos, cunhas croquetas de tortilla. E ademais, aquí eran os trucos de Iván Mariñas, os trucos do Tachebo para unha tortilla. Pero ti faina como che dá gana. Despois, boléala, eso sí, mételle un pouco de neveira, cun pouco de queixo do país, o co que che dé a gana, reboza e ese puntiño de alioli, maravilla absoluta. Acordádevos daqui o estrellato. Son as croquetas de tortilla do Tachebo. Aburiño! Teñen boa pinta, pero dixo que refríen, si non... Sí.